llega la gama de productos más poderosos para proteger la salud de su viña. Ácaros, mildio, oidio, botrytis, Sipcam Iberia. Protección para sus cultivos. Compruébelo en su tienda o distribuidor habitual. Orixe e calidade, información especializada, activa, accesible, amena. Orixe e calidade, os xoves ás 11:20 da noite. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do milde unha viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Falando do oidio, contra o oidio, dinalizar é divino. Pero que é dinalizar? Protexer a viña con Dinali. E que Dinali? O novo oidio protector, consistente, completo, fiable e adaptable. Padre, sabeo todo. Todo non, pero isto vai a misa. Dinalizar é divino. Dinali, o oidio protector de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Orixe e calidade achegouse esta semana a viña da man do técnico de campo Juan José Maquieira. Con el visitamos esta plantación nova de Albariño na parroquia miañesa de Simes para que se elixiu este curioso sistema de condución. O que queremos conseguir, o que se quere tratar con este sistema de condución é unha mellor formación da planta, da cepa, que nos facilite despois as labores de poda de inverno, así como durante o período de desarrollo da vegetación e da maduración da uva, que nos facilite a maduración, con unha mellor ventilación. Tamén os racimos van a estar mellor expostos para as aplicacións fitosanitarias, para prevenir ou curar calquer problema de enfermedades que haxa. Este sistema experimental consiste nunha dobre T ou dobre parra, que permitirá ter os acios nun plano vertical. Consiste simplemente no que é unha doble parra, o que se leva ao tronco principal e desviámoslo a 1,75 m para evitar a humedade do suelo. Unha vez que está a cepa desarrollada na poda de inverno, o que facemos é sacarmos os sarmientos cada 40 centímetros. A vegetación do ano vai ser vertical e vamos a sujetala despois no segundo plano, no segunda parra. O que se consigue con este? Que os racimos, en lugar de estar nun plano horizontal, está nun plano vertical, co cual a ventilación é maior, maior maduración, mellor insolación ao sol, co cual tamén a posible incidencia de enfermedades como mildio ou botrytis vai ser menor, dado que van a estar máis expostos á ventilación, ao aire, e máis ao sol. A planta elévase a 1,75 m de altura na primeira parra, e na segunda os arames quedan 30 centímetros por riba. A primeira parra formase, desarrollase a 1,75 m e a segunda parra vai a 30 centímetros máis arriba da primeira. A primeira parra vai ser para sujetar a vegetación a madeira de 2 anos e a parra que é máis alta que nos vai a sujetar a vegetación do ano. Tanto a vegetación como a formación dos racimos que van a estar nun plano vertical, non horizontal como a parra normal.
Despois, con este sistema tamén se evitan as roturas por vento, por gastar a vegetación en plano vertical e cos alambres tocando os sarmientos, cando hai posibilidade de vento, os sarmientos van a tocar nos racimos, co cual evita que rompan os racimos. Va a incidir un menor número de roturas de sarmientos por vento. Nesta plantación tense especial cuidado no desenvolvemento do sistema radicular da vide e para que esta vai acollendo unha formación redonda e non esmagada, como adoita suceder. O que fixo foi a eliminación da vegetación, dos netos, un desnetado, mantemos as follas e con isto que conseguimos é que a planta quede unha formación máis circular, máis redonda, non queda a cepa aplanada. Tamén favorecemos así con este sistema que haya unha maior formación de raíz. Nos no primer ano o que se fixo foi tamén realizar un despunte para favorecer que a planta forzase máis a formación de raíz, co cual despois a planta ten máis raíces para o seu mantenimento, para a extracción de nutrientes do suelo. A plantación ten agora 2 anos e a partir do 4º ou 5º ano está previsto diminuir a metade a súa densidade. Isto vai se manter hasta os 5 primeiros anos de desarrollo da plantación. A partir do 5º ano, 4º, 5º ano, que xa o crecimiento das plantas, xa digamos que vai a tropezar unha cepa noutra, o desarrollo dunha cepa noutra, xa se quitará unha cepa, mantense unha cepa solo por poste. Ora, hai dúas, en 5 anos, que xa o desarrollo da planta xa é maior, elimínase unha cepa, mantense unha cepa por poste. Isto para favorecer a poda. Con este tipo de condución, o sistema de poda será igual todos os anos. Unha vez que estea instalada a cepa, a poda vai ser moi fácil de realizar. O sea, que é un sistema que vai ser para todos os anos igual. Que outra das cousas que moitas veces chegas a unha parra para facer unha poda e o desarrollo dos sarmientos é tan grande que ao principio te ves un pouquiño despistado para facer a poda. Non é a poda sempre igual todos os anos. Digamos, igual no sistema de conducción da cepa. Neste vai ser sempre un sistema de conducción igual, homogéneo todos os anos. Cepa principal e desarrollando ou deixando os sarmientos de madeira cada 40 centímetros. Para o técnico Juan José Maquieira, este é o sistema ideal para a condución da variedade albariño. Consideramos que é un sistema, para min, ideal para a condución da variedade albariño nas nosas zonas. Dado que a variedade albariño é unha variedade moi vigorosa, os suelos nosos suelen ser suelos fértiles, co cual o vigor aumenta, e de alguma maneira tens que controlar o desarrollo da planta, limitarlle esa vigorosidade, e para limitar esa vigorosidade tens que telo dentro dun contexto, dun marco que poida ser fácil esa limitación de crecimiento de vigor. Na parra o que vemos é que hai un desarrollo moi grande da superficie da cepa, moitas veces descontrolado. Entón, con este sistema, que ven sendo a doble parra, pero a primeiro plano de parra, digamos, é máis ben unha T, unha formación en T, que a formación en T o que che vai limitando, podes limitar o desarrollo da planta, porque sempre é un tronco principal e despois os labores do ano a cada lado dos alambres, co cual digamos que ese descontrol de desarrollo desproporcionado da cepa o temos máis controlado e máis igualado todos os anos. E incluso despois tamén o desarrollo da plantación do ano tamén está moito máis controlado de unha maneira. Neste momento de floración tan crítico para a colleita do viñedo, é convinte protexer as partes vegetativas, especialmente os acios, contra os ataques de mera cun produto específico e prever posibles ataques de oidio. Debemos estar atentos tamén á couza do acio controlando o seu voo para un posible tratamento. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. O segredo mellor guardado do albariño xa está desvelado. Este año se acordó de distinguir a don Guillermo de Aranzábal Agudo, a don Francisco Conde López, a don Amancio López Seijas, a don Manuel Medina González
e a don Gregorio Varela Moreiras. Este luns reuníase ataboado o capítulo Serenísimo no Pazo Torrado para decidir os nomes definitivos que este ano serán distinguidos no capítulo Serenísimo do Albariño. Súmanse a esta lista os galardoados nas demais categorías. El capítulo de albariñenses de honra se distingue a la Cofradía Orden de Sabadiego y a la Plataforma Empresarial no Exterior de Galicia, TESGA. En el capítulo de Follas de Plata do Albariño se distingue a don José Luis Aragunde Soutullo, don Julián del Caño Abad, don Enrique Pantín Chao, don Xacobe Pérez Paz e el restaurante Posta do Sol. E como xóvenes albariñenses serán distinguidos Jesús Álvarez, director comercial de Agro de Bazán, Francisco Arena Rincón, adegueiro de Cotorredondo, Cristina Blanco Gómez, de Adegas Valmiñor e Ana Rodríguez, de Bouza de Carril. Queda por desvelar quen será nomeada dona do Albariño. Nas vindeiras horas darase a coñecer en canto se poida confirmar a súa asistencia ao acto. Tenemos unha dama confirmada, pero precisamente ayer tarde nos llamó que le acaba de surgir un tema personal y todavía no nos podía decir, aunque ya nos había dicho que sí que venía, todavía nos podía decir si ahora a última hora podrá venir o no. Por lo tanto, me tenéis que permitir que no dé el nombre de momento y inmediatamente en el momento que nos confirme, pues ya os lo trasladaremos a vosotros. A ex Miss España, María José Suárez, será encargada de conducir a ceremonia que, como é habitual, se celebrará o primeiro domingo de agosto, día 4, no patio de armas do Pazo de Fefiñáns. O nutricionista Varela Moreiras exercerá de pregoeiro ás sobremesas do xantar albariñense. Yo también tengo mucho que agradecer en nombre del Consejo Regulador al Concello de Cambados porque siempre nos ayuda en la promoción del albariño, que es una de las funciones básicas que tiene encomendadas el Consejo Regulador. Además de garantizar la calidad y el origen, la promoción es una de las cosas que tiene que hacer. Y también en el capítulo de los agradecimientos quiero hacer mención de una cosa que muchas veces no nos acordamos o no le damos la suficiente importancia, que es agradecer precisamente a las personas que hemos nombrado o que vamos a nombrar caballeros do Albariño por su apoyo también y su presencia aquí, porque son personas generalmente muy ocupadas y les estamos pidiendo que el primer domingo de agosto, es decir, cuando ellos posiblemente estén arrancando con sus vacaciones, interrumpan esas vacaciones y vengan a Cambados a acompañarnos en el día de nuestra fiesta grande y hacer promoción de nuestros vinos, y que además la tienen que hacer para siempre, ya, porque lo juran. A organización ten confirmada xa tamén a presencia do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, que exercerá como gran mestre do capítulo. O que está pendente é o titular do goberno español, Mariano Rajoy, o que xa se lle remitiu a invitación como o resto dos cabaleiros do capítulo. Promover as excelencias e posibilidades da ruta do viño Rías Baixas nos principais puntos de atracción turística de Galicia. Este é o reto que se marca este verán a directiva da ruta. Baixo o lema Rutas de etiqueta moito máis que viño, 5 autobuses co cartel publicitario percorrerán este verán as cidades de Vigo, Pontevedra, Santiago e A Coruña. Tamén se colocarán máis dun cento de paneis co eslogan nestes lugares e en Sanxenxo, ata onde estenden a campaña polo seu gran peso no turismo vacacional. Desde la ruta do viño sabemos que tenemos un producto muy bien configurado, muy bien estructurado técnicamente y con mucho tirón de público. El problema que tenemos quizá es que no está suficiente o no estaba suficientemente divulgado. Hay mucha gente, no solamente de la gente que viene de veraneo a Galicia y a las Rías Baixas, sino de nuestro propio entorno de población, es decir, de las ciudades próximas a las Rías Baixas, como pueden ser Orense, Pontevedra, Vigo, Santiago, La Coruña. Mucha gente todavía no sabe que hay una ruta que ofrece la posibilidad de visitar las bodegas, los viñedos, el patrimonio cultural, histórico y paisajístico que nos rodea, y eso es lo que queremos hacer con la campaña de promoción que vamos a iniciar. A campaña xa está en marcha nos 5 autobuses promocionais e en breve se sumarán os MUPIs. Hacer de las botellas un mundo dentro del vino, esa es la base de nuestra campaña. Es como una etiqueta de presentación de la propia botella, ¿no? Donde nosotros queremos potenciar en ese mundo dentro de las botellas los distintos atributos diferenciadores que posee la ruta del vino Rías Baixas. Hablamos de gastronomía, hablamos de paisajes, hablamos de cultura, hablamos de bodegas, de playas, de relax, etcétera, ¿no? Estas son las 6 grandes áreas temáticas sobre las que nosotros hemos trabajado.
Esta nova iniciativa da Ruta do Viño Rías Baixas conta co apoio financeiro da Deputación de Pontevedra e estará vixente dende o 15 de xullo ata o 15 de agosto. Cor amarela palliza, con ribetes dourados, limpo, brillante, fresco en nariz, aromas a mazá, cítricos con notas florais, paso longo e suave en boca cunha acidez equilibrada que lle aporta frescor e viveza. Así é Cianum, o novo albariño que se vende incorporar á denominación de orixe Rías Baixas. Está elaborado pola adega de Sanxenxo do San, un viño que pretende ser exclusivo non só polo coidado proceso de elaboración, senón tamén pola súa vocación. La particularidad de este vino es que se realiza con un mosto denominado lágrima, porque para su obtención se emplea únicamente la influencia de la gravedad, sin el uso de la prensa, consiguiendo con ello mantener toda la intensidad y el aroma y la esencia de la uva. Este é precisamente o segredo da súa exclusividade, a elaboración tradicional. Cianum obtense a partir de acios colleitados en viñedos do Salnés. As súas uvas non pasan por prensa, senón que se espremen para conservar o aroma e esencia do froito. Na adega do San tan só poden elaborar por este método un 25% da súa produción, daí que Cianum sexa unha edición limitada. El albariño Cianum permanece prácticamente un año en los depósitos de acero inoxidable para completar los ciclos naturales de la elaboración del vino y posteriormente al menos 3 meses en botella. Por eso nos gusta decir que es un slow wine, un vino que se hace sin prisas. A exclusividade na elaboración corresponde co público ao que se dirixe, un consumidor moi exixente que guste de viños producidos de xeito pausado. A primeira das súas botellas foi pro actor pontevedrés Francis Lorenzo, que se encargou da padriña la presentación deste novo Rías Baixas. Ha sido un verdadero regalo que me han hecho, ¿no? Me han invitado los Domínguez, que es una familia que conozco desde hace muchos años, de cuando yo era pequeño, y veo que han hecho un vino con mucha ilusión, un Cianum, que tiene muy buena pinta. Mis amigos me han hablado de que era un buen vino y me ha apetecido estar aquí, o sea que le agradezco mucho que me hayan invitado a estar aquí. Aqueles que queiran probar Cianum saiban que o poden obter directamente en adega ou adquirilo a través de internet. Pretendemos llegar más directamente a través de la página web, a través del comercio electrónico, pero igualmente a través de la bodega perfectamente se puede conseguir. Esperamos que se pueda conseguir en muchos sitios más. Coa súa compra estarán contribuindo ademais a unha boa causa, porque esta é a finalidade de Cianum, ser un viño solidario do que 1% da súa facturación se destinará a financiar un proxecto da ONG Solidariedade Internacional Galicia. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación pro control da iesca na viña. Azamin Yescolp, o único produto para utilizar en mestura cos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, cámbiao por Azamin Yescolp. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Onte inaugurouse o 16º encontro do viño da autor de Meaño que se prolongará ata o domingo 28. Durante estes días, a Praza da Feira de Meaño acolle esta exaltación dos viños elaborados polos colleiteiros da Asociación de Adegas Artesanas Rías Baixas. Son 10 caldos que se poderán acompañar con suculentos petiscos da terra, desde pementos de padrón ata empanada, polvo e mexillóns. Non faltan no programa os concursos como o popular de fondar barrís, o de canto de taberna ou a segunda edición do de debullar millo a man. Os prezos de degustación son os mesmos que a pasada edición, 7 euros a botella e un 50 a copa, aínda que tamén hai posibilidade de probar as 10 marcas mediante o túnel do viño cun cupón desconto. Xa está dispoñible a versión online da segunda edición da Guía Peñín dos mellores viños de España, Argentina, Chile e México 2013-2014. Nesta guía recóllense os viños mellor puntuados destes 4 países de orixe, organizados por país e zonas de produción.
Como novidade este ano, os que adquiran esta guía no seu formato online terán acceso a todos os viños catados en Argentina, Chile e México. Ante o amplo número de referencias catadas no caso de España, só se inclúen nesta promoción aqueles viños que superan a puntuación de corte fixada en 90 puntos para esta edición. A guía Peñín, de edición anual, está disponible en español e inglés e, ademais de distribuirse nos países de orixe dos viños avaliados, tamén se comercializará en Estados Unidos, Reino Unido, Canadá e Colombia. A adega Martín Codas de Cambados continúa co seu ciclo de concertos os xoves de Codax. O vindeiro 1 de agosto actuará Dielas, a banda de power rock composta por Luis Tosar, Piti Sanz, Iván Laxe, Suxo Alonso e Ron Muñoz. O concerto comezará ás 8:30 da tarde. O xoves 8 actuará na terraza de Martín Codas o grupo Primordiais, composto polos músicos Marcelo González e Luis Martins, e o 15 o dúo de guitarristas Diego Pacheco e Hugo Chamizo. Nos xoves de Codax tamén está previsto os concertos de Sun Ra e Uxía Joao Afonso. Falando do oidio, contra o oidio, dinalizar é divino. Pero que é dinalizar? Protexer a viña con Dinali. E que Dinali? O novo oidio protector, consistente, completo, fiable e adaptable. Padre, sabeo todo. Todo non, pero isto vai a misa. Dinalizar é divino. Dinali, o oidio protector de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Orixe e calidade, información especializada, activa, accesible, amena. Orixe e calidade, os xoves ás 11:20 da noite. Llega la gama de productos más poderosos para proteger la salud de su viña. Ácaros, mildio, oidio, botrytis, Sipcam Iberia. Protección para sus cultivos. Compruébelo en su tienda o distribuidor habitual.